Desde que a principios da semana pasada se puxera en marcha a campaña do bono peixe, na provincia de Ourense téñense descargado uns 13.000 bonos. É un bono que funciona dunha forma sinxela, prolongada durante 10 semanas, do 28 de xullo a finales de outubro. Son 50 euros, se pode facer un desconto cada semana do 25%, vale? Hasta o máximo de 5 euros. Unha compra de 20 euros terá un desconto de 5 euros, unha compra de 10 euros, 2,5 euros. No caso de que non se dispoña o consumo nunha semana, pois vaise acumulando que se pode despois gastar hasta un límite de 25 euros. Trátase dunha medida pioneira que destaca pola súa capacidade para activar o consumo destes produtos frescos galegos, ao mesmo tempo que se reforza a actividade dun sector estratéxico para Galicia. Nos últimos tempos tiñase constatado un descenso do consumo de peixe, un elemento básico na dieta atlántica. A medida estupenda, a xente cando lle conto tamén, e moita xente non está enterada, pois vamos lle dando os folletos, explicándolle, pouco a pouco vai indo empezando a comprarse co bono peixe. Porque se notaba que se queixaba a xente que o peixe é moi caro. Pero, bueno, a xente tomou moi ben a iniciativa esta do bono peixe. Todas estas medidas que se fan para promocionalo, a xente pois anímase a comprar. Eu xa levo vendidos 1.000 euros xa en 6 días, 3 de unha semana é o que vai desta. Entonces, pois, bueno, a xente anímase. Os pescados un incremento grande en origen, non é que nós, por exemplo, lle subamos o precio ás cousas, se cobra en proporción a como se compra, non? Entonces, en origen xa o pescado, se é un pouquiño tal, vai caro. E se ti queres elegir un pescado que reúne a calidad e que para servir a xente, para que vaya contenta, ten un precio.